O concelleiro de Obras presentou esta mañá un primeiro avance no servizo de autoxestión dos novos campos de fútbol municipais. Demetrio Gómez dixo que os obxectivos están claros e pasan por conseguir a autoxestión destes espazos, mellorar a calidade democrática dos mesmos e loitar e conseguir dar un servizo excelente á cidadanía. Vale, non serve abrir e pechar a instalación. O servizo ten que ser excelente, ten que ser de tan alta calidade como estes campos de fútbol que se están facendo ou como os centros sociais que se están facendo. Ademais, hai que conseguir reforzar a estrutura dos clubes se queremos que haxa entidades que favorezan a participación social, que se mellora a democracia, que todo o mundo poida participar, as entidades sociais teñen que estar reforzadas. E isto é un obxectivo deste xeito de xestionar a cidade e as instalacións. E, por suposto, favorecer a práctica deportiva. Dende o Concello teñen claro que nestes novos documentos de autoxestión destes campos de fútbol o bo estado das instalacións vai a depender de cada un dos clubs que teña prioridade en cada un dos espazos. E, ademais, ten que ser o clube quen garanta, ou o clube ten que garantir, non só eles, pero teñen que garantir, que o resto das entidades deportivas do Concello de Pontevedra tamén van poder utilizar esa instalación. Non é unha instalación que se queden en exclusiva para eles, sino que, entre todos os clubes tamén, hai que garantir ese uso por parte de todos e de todas. E van ter un dereito, sobre todo un dereito, que serán os primeiros en fixar o horario de uso da instalación en función das súas necesidades. Dende este escrito tamén estará presente que o Concello contará cun número de horas determinadas ao mes para poder cederlles este espazo a outros clubs da cidade. Entón, o Concello vais a reservar unhas horas, un número de horas, non cales, sino un número nese horario preferente, tanto de adestramento como de partidos de fin de semana, para que isto funcione correctamente e, como decíamos, o clube en cuestión garanta que todos os clubes de Pontevedra poden utilizar equitativamente esa instalación. De acordo? Entón, estamos no momento de definir cal son ese número de horas, o que é exactamente o que fai un bedel, e incluso estamos no momento de darlle unha forma legal, técnica, a estes documentos, a estes acordos aos que se chega. Dende o Concello teñen como fin definir e rematar estes documentos para que esta nova normativa comece a aplicarse ao comezo da vindeira tempada. Unha normativa que será xeral, pero con puntualizacións en cada campo, e estará presente no de Cerponzóns, en Monte Porreiro, en Ponte Sampaio, Campañó e Santa María de Xeve. Porque en agosto prácticamente conseguir unha empresa